A compañía Elefante Elegante presenta a súa nova creación, chámase Coralinda, unha comedia xestual para público infantil e familiar que trata a temática da inmigración. Como en todas as obras de Elefante Elegante, hai danza, música, poesía visual e tamén un convite á reflexión. Coralinda é un espectáculo de teatro xestual ao estilo dos deseños animados para o público familiar, para toda a familia que indaga o tema da inmigración. Sobre as migracións xa traballamos hai un montón de anos, 2012, pero creemos que a realidade, o noso antes o víamos como un problema pois máis casi de fora, non? De portas afora. E de repente foi, pois os últimos anos, temos unha filla tamén que vai ao instituto, como está cambiando a poboación, os problemas e as confusións que eso xenera tamén, e nos parecía esencial retomar o tema das migracións, non? É un fenómeno mundial, político, ou seja, a nivel mundial estáse radicalizando moito unha mentalidade de separación, de non aceptación do outro, e nós queremos un pouco deixar unha mensaxe de que é posible sermos todos diferentes e vivimos todos xuntos e ser todos iguais, no fundo. Coralinda é a personaxe que neste espectáculo pois é a que ven de fora, é a que ven de outro lugar, é inmigrante e chega pois a intentar pois reiniciar a súa vida, gañarse a vida nun lugar novo. É unha personaxe que vive entre muros cinza, coas cousas sempre estables, nunca cambian. El síntese seguro no que coñece. E supoño que iso lle dá unha falsa sensación, eso, pois, de seguridade, de que as cousas sean como foron sempre. E el así está ben. A clave está na linguaxe, que é unha linguaxe física, xestual, que vai beber moito os deseños animados. Entonces, é un tema complexo, bastante complexo, pero un teatro sen palabras, un teatro que se quere moi ao estilo dos deseños, naturalmente temos que simplificalo todo. Entonces, o contido é un contido profundo, pero con un aspecto de algo lixeiro, cómico e divertido. Buscamos unha certa universalidade, eso sí. Partimos sempre do principio que os espectáculos deben ser feitos, deben funcionar en calquera parte do mundo. Entón, ese é un pouco o que nos guía. E foi un paso máis nesa dirección.